Dende o BNG queremos denunciar a avalancha de recortes que nos están a facer chegar centros de ensino de todo o país e que se están a producir en todos os niveis educativos do ensino público. En todos os niveis educativos, máis que a falta de que se publique o concurso de adxudicación de destinos provisionais, no caso do ensino secundario está a ser especialmente grave. Estamos a falar de 435 profesores menos a respecto do ano pasado, un recorte de profesorado sen precedentes que deixa o ensino público nunha situación límite, mais que se tomamos como referencia mesmo o tempo anterior á pandemia, estamos a falar de 189 profesores menos, segundo os datos provisionais que nos está a trasladar o sindicato CIGA Ensino dun estudo que afecta exclusivamente o 50% dos centros, co cal todo parece indicar que a adxudicación provisional, os datos definitivos, serán probablemente moito peores. A situación na que quedan os centros é unha situación absolutamente límites, como nos está a trasladar a comunidade educativa. Estamos a falar da imposibilidade dos centros de ensino, dos centros de secundaria, nomeadamente, de cumprir aqueles protocolos que impón a Xunta de Galiza pola propia falta de persoal, mas estamos a falar tamén de que xusto nun ano no que, debido aos condicionantes, as necesidades xurdidas da pandemia nos últimos tempos, é máis necesario que nunca reforzar o ensino público. Desafortunadamente, as políticas do Goberno do Partido Popular, as políticas da Xunta de Galiza, van na liña contraria. E xusto no momento no que máis reforzo precisamos no ensino público, estamos a asistir a un recorte de profesorado sen precedentes. Chama a atención que este sexa o xeito de agradecemento á comunidade educativa que traslada o Partido Popular. Os mesmos que din agradecer o labor do profesorado durante a pandemia executan este agradecemento cun recorte sen precedentes no profesorado do ensino público. Dende o BNG opoñémonos frontalmente a esta política de desmantelamento do ensino público e exiximos que se dote o ensino público, neste caso o ensino de secundaria, mas o ensino en todos os niveis, do profesorado que precisamos para facer frente á pandemia e para saír reforzados cun sistema educativo público e forte.